Abraham Cupeiro anuncia o San Froilán 2017. A festa ven cun programa ateigado de actos para todos os gustos. 9 días de celebración, 200 actividades para todos os públicos e idades, para que toda a cidade esteña entregada, porque así, coa implicación de toda a veciñanza, é como se vive o San Froilán. Do 4 ao 12 de outubro, celébrase en Lugo a grande festa do outono galego, que este ano inclúe algunhas novidades. Institucionalizamos tamén o Día do Camiño Primitivo. Queremos que o Camiño Primitivo teña un peso especial nas festas do San Froilán, porque tamén é unha seña de identidade nosa. A Deputación colabora nas patronais de Lugo. Coa súa axuda, celébrase o primeiro gran concerto de Goran Bregovic, que actuará o primeiro día das festas. Dende a Diputación, como sabedes, pues estamos a levar adiante e estamos a impulsar distintas accións que crean selo de identidade na provincia. San Froilán non é só a feira de Lugo, é a feira de toda a provincia, onde, de alguna maneira ou outra, todos nos achegamos xa dende a nosa nenez. O programa inclúe tamén concertos de Caper Calle o día 6, Iván Ferreiro o 7 e Los Secretos o 12. As mulleres terán moito protagonismo neste San Froilán, comezando polo pregón que dará Marica Campo. Rosa Cedrón actuará o día de San Froilán, Goiza e Guadi Galego o día 6. Noemí Mazoi fará a ofrenda a Rosalía o Domingo das Mozas e tamén actuará a SES. E haberá actividades para todos os públicos. Todo tipo de música, para todas as idades, para todos os gustos, e hai hip hop, hai rap, hai pois música pop, hai música rock, hai música de orquestas, todos os días hai orquestas. O recinto feiral funcionará do 29 de setembro ao 15 de outubro e non pode faltar o polvo. As casetas do San Froilán abrirán do 29 de setembro ao 1 de novembro.